Bueno, Lucas, contigo bajo palos en Liga, el Racing no sabe lo que es perder, pese a que la situación colectiva pues, no es buena, satisfecho en el plano personal por esta recta final. Bueno, ao final un pouco como os digo sempre, non suelo mirar demasiado o tema ao plano individual porque, bueno, isto é un deporte de equipo colectivo e o que interesa é o que fago colectivo, como digo, bueno, obviamente trato de facer o meu traballo o mellor posible, estos partidos, pues, bueno, está salindo ben, pero, bueno, firmaba que nos fixeran goles e ganar os partidos, a verdad, o sea, está sendo así, está nos costando un pouco, pues bueno, sacar esos partidos adiante, pero bueno, temos que tratar de seguir traballando esta semana e tratar de acabar o ano con a victoria. Son 5 partidos consecutivos sin perder. No sé si dentro os queda, a pesar de que haya muchos empates, ¿no? Pero no sé si dentro os queda un poco la espina de, joder, pues si hubiésemos conseguido enlazar así un poquito antes, pues igual nos hubiese dado. É que ao final tampouco, bueno, si te remontas atrás, pues te pos a mirar todos os partidos, pues quizás, pues si aquí sacásemos un empate, aquí, bueno, nunca sabes, o fútbol é así, o fútbol é igualado, esta categoría moi igualada bueno, trátase de sacar o maior puntos posibles, hai outros equipos que obviamente fixeron mellor que nós, por eso están en esas posicións polo tanto creo que non é momento de easy, porque creo que non nos leva a nada, como dixen a última vez, é cuestión de que acabar a temporada o mellor posible, unha vez que acabe, pois facer o balance que se teña que facer e retomar a seguinte temporada. Boas, Lucas. Anda que poslle máis o acento no colectivo a nivel persoal, eso. Levas 2 porterías a 0. Síntete satisfeito, no, co teu rendemento, porque máis estás facendo paradas salvadoras, como aconteceu o último día. Bueno, obviamente cando non che fan gol, bueno, é síntoma de alegría, de estar contento porque é, bueno, un traballo realizado, pero bueno, creo que a portería non só engloba máis hoxendía, só que che fan gol ou non che fan gol, creo que hai cousas nas que debo mellorar, nas cousas nas que debo aportar algo máis ao club, perdón, ao equipo. Entonces, pues, bueno, trato de corregir o que non estou facendo tan ben e trato de potenciar ou seguir estando acertado en diferentes situacións. Pero como che digo, o importante é tratar de que o meu traballo, en este caso, pues, lle aporte ao equipo e que lle axude ás vitorias, que ao final que iso é o importante. Imagino que a mentalidade é conseguir a victoria neste último partido contra o Unionistas, que é un rival que non se dá moi ben, quizáis, ao Racing, a menos ali. Bueno, a verdade é que sempre que xoguei ali sempre foi un partido difícil, porque é un escenario que les controlan, é un ambiente moi chulo de fútbol que lles vai bastante ben a eles, que vai bastante a favor, pero, bueno, como dixen antes, creo que debemos tratar de acabar da mellor forma posible con a victoria, pese a que non vai a cambiar gran cousa a nivel obxectivo, pero sí a nivel imagen, creo que é importante dar a mellor imagen posible, ir a polos 3 puntos, e creo que ao final somos profesionales, todos queremos ganar e nadie se vai a deixar ir. Lucas, un poco al hilo de esto, sobre todo los que tenéis más experiencia, en este momento en el que estamos, que a nivel clasificatorio, hombre, sí, te puede cambiar, ¿no? Una posición arriba o abajo, pero ya no hay nada en juego y empieza pues a salir nombres de quién se va, quién se queda, el banquillo. ¿Cómo se gestiona eso para un profesional dentro del vestuario? Créeme que nós non estamos moi pendientes de quen se queda, quen se vai, porque nin nós mesmos o sabemos. O sea, sería engañarche decir, bueno, ao final no fútbol, como sabedes, os contratos, pois, obviamente che dá unha tranquilidade, pero sempre ten que haber un acordo co club en que ambos queiran seguir unidos, porque senón penso que tampouco ten moito sentido, nin por parte do club, nin por parte do xogador. Entonces, como che digo, non estamos moi pendientes de eso, porque o que queremos é que, bueno, cando finalice a temporada cada club tratará cada situación de forma individual, falará co xogador que corresponda e ambos tomarán a decisión que crean oportuno. Entonces, creo que non é momento de que nos fagamos moitas cábalas de quen vai a seguir, quen non, porque non, eu creo que non ten moito sentido.
Y en esa línea, Lucas, hay mucha gente que eres talento gallego de casa, que para un club como el Racing es importante, una persona madura, tranquila, con liderazgo. No sé si te ves en este barco, sobre todo teniendo en cuenta pues, que este año fuisteis muchos nuevos, que se habló pues, de ese sentimiento de pertenencia, de esa identidad. No sé si te ves en este barco la temporada que viene, portando en ese sentido. Bueno, eu creo que o Racing vai ser igual de grande esta temporada que a temporada que ven. Obviamente, creo que pasa moito máis do que nos gustaría, grandes clubes que non consiguen os obxectivos, porque como decía antes a Liga é moi igualada, pero é o que che digo, creo que o Racing, máis para min, sendo galego, é un grandísimo club, un grandísimo equipo, e eu aquí estou moi a gusto, xa non só eu, a miña familia tamén, a min se me trata fenomenal, entonces para min é un club importante, un club, como che digo, moi importante, e creo que ten un proxecto máis que interesante, a pesar de que este ano non salían as cousas. Teniso, eres un dos favoritos da afección. Eso alégrate de ter esa importancia tamén. Como che decía antes, non o sei porque non estou pendiente. Debe ser que teño 2 fillos e non me dá moito tempo para estar pendiente desas cousas, pero, bueno, se a xente está contenta comigo, pois, bueno, é motivo de alegría, eu feliz, pero, bueno, eu ao final só trato de facer o traballo o mellor posible, algunhas veces me saldrá mellor, outras peor, pero ao final é do que me preocupa, poder facer o meu traballo o mellor posible, poder axudar cando me toque, e cando non me toque, pois, en outra faceta, pois axudar tamén. Que mensaxe lle das á afección para que vaya aí a Salamanca, o último desplazamento, o último partido da tempada? Sabes o que pasa? Que creo que veñen de 2 anos moi fastidiados, entonces creo que sería un pouco, bueno, non sei como chamar e pedirlles algo a eles, a verdad. Creo que non é moito momento deso, é máis cando están afectados, obviamente, como estamos nós, entonces, bueno, seguro que vai haber xente, porque en todos os desplazamentos nos acompañan, nos agradecidos que veñan, que sigan con nós, porque bueno, como che digo, para nós é importante tamén xogar fora de casa con a nosa xente, pero como che digo, creo que non estamos moito en disposición de pedirlle gran cousa. Os que se animen a vir a Salamanca estaremos agradecidos, e os que non, pois que nos apoien desde a casa ou como les vexa.